Cambiamos de asunto para chegarnos agora a outro que chega dende a parte política, e é que hoxe o Partido Popular convocaba unha roda de prensa. Dos deputados nacionais, especialmente Ana Pastor, que é, como saben vostedes, a deputada da provincia de Pontevedra máis cercana a Mariano Rajoy no Parlamento Estatal, facían unha valoración, un balance do que se pretende solicitar do Goberno. Presentavos antes o deputado autonómico e voceiro do Partido Popular da Estrada, José López Campos. Podedes observar a relevancia que teñen esos anuncios, ou a relevancia que teñen esas inversións a nivel local están moi lexos de conseguir os seus objetivos para os que son concebidas. Non digo isto porque desconocemos, ou polo menos eu personalmente desconozco, cal é a repercusión que teñen as grandes medidas de Zapatero que anuncia día tras día, unha tras outra, algunhas veces incluso pois contrapoñendo unha medida a outra porque son improvisadas e desde logo non ben estruturadas, pero me gustaría saber cal é a repercusión que esas medidas que ten o Goberno Central teñen realmente na mellora da calidade de vida dos nosos veciños a nivel local, non? Porque desde logo os concellos, e o Concello como a Estrada é un concello que pertenece ao ámbito territorial de España, de Galicia, de España, desde logo terá que ter tamén ver cumpridas as súas necesidades en ese tipo de medidas. E desde logo nos parece que ese recorrido que ten que haber da administración, esas medidas estratégicas horizontais deberían de chegar a todos e cada un dos lugares do territorio español e desde logo nós temos certas dudas de que eso sea así. Tanto Ana como Jesús se ofreceron a ter unha reunión na que nos expliquen cal é o funcionamento, cales son as medidas, que proxectos están en marcha e sobre todo que proxectos poden ter unha maior implicación a nivel local, e a nos gustaríanos que esa información nos sirva para que a Estrada se vexa representada no panorama das infraestructuras, no panorama das inversións, no panorama do que son os servicios sociales ou a atención ás persoas con máis necesidades, que se vexa tamén representado nese proxecto de inversións ou nesas actividades ou nesas execucións que fai o Goberno da Nación. E é un tema que desde logo ten unha trascendencia moi grande, que para nós é moi importante e desde logo vamos a aproveitar ao máximo este canal de información. Xa digo, un canal que ten que levar, e que eu así lle pedía tamén a Ana Pastor, que ten que levar unha doble vertente, non a información que chegue dos concellos ao Parlamento, aos parlamentarios que están en Madrid, e a información desos propios parlamentarios que nos poden trasladar aos concellos para buscar esa dinamización, esa presencia das administracións no ámbito territorial dos concellos. E eu pouco máis vos teño que decir. O único que sí que a partir de agora veredes como este grupo municipal incrementará a súa presencia e a súa coordinación cos parlamentarios a nivel autonómico e a nivel nacional, e desde logo traballaremos ou empezamos a traballar nunha línea de propostas que se poden presentar aos nosos parlamentarios que dinamicen determinados aspectos que teñan un encaixe dentro do que son os presupostos xerais do Estado ou das líneas de actuación que se poña en marcha o Goberno en Madrid, non? E en esa línea xa empezamos a traballar no que é proxectos de dinamización, inversións determinadas, sobre todo, como ben sabedes, unha obra que leva tantos anos pendiente que de momento non fomos capaces aínda de darlle un puxón definitivo, como é o tema da circunvalación da Estrada, a variante de Portela ou a variante de Cuntis. Son desde logo un proxecto que eu creo que de tanto falar del moita xente xa se empeza a cansar e a dudar da súa realidade, pero levamos máis de 12 anos pelexando por ese proxecto de inversións. É un proxecto que depende única e exclusivamente do Goberno Central, da sensibilidade que teña co noso territorio de Castrada, e desde logo eu creo que aí o papel que pode xogar esta coordinación entre os parlamentarios de Madrid e os parlamentarios galegos e o grupo municipal pode axudar a que dunha vez por todas o Goberno do Partido Socialista en Madrid asuma as súas responsabilidades, asuma esa deuda histórica que ten Castrada, porque recordamos que vai máis alá de 12 anos que levamos pendientes de executar esa inversión, e desde logo eu creo que con esa coordinación, ese traballo, seremos capaces de poñer a funcionar dunha vez por todas unha obra que, tal e como está plantexada ahora mismo, temos as nosas dudas de que se pode ejecutar.
eu solo recordar que nos presupostos do Estado hai unha partida inicial orzamentaria de 800.000 euros, que despois, polas xestións feitas polo Partido Popular, se incrementou a 1.700.000 euros en dúas partidas distintas, 800 e 900.000 euros, pero, bueno, un proxecto destas dimensións e desta importancia e trascendencia para o noso Concello, desde logo non se sustancia con 1.700.000 euros de presuposto. Eu creo que hai que ser realistas. Temos un proxecto iniciado, pero temos problemas cas expropiacións. Se nos traslada desde o Goberno Municipal que, aínda que haya problemas cas expropiacións, o que está generando un conflito importante cos veciños, dá igual, se vai a empezar a ejecución da obra. Eu creo que aí hai que poñer luces máis que sombras en este proxecto, e as luces, o que hai que decir en esa línea, que 1.700.000 euros non é consignación presupostaria suficiente nin siquiera para iniciar o proxecto de expropiacións, non? Desde logo, eu creo que todos somos demócratas e entendo que o alcalde se planteará ese proxecto unha vez que teña debidamente cumplida as súas obligacións cos veciños e saldada, desde logo, o pago das expropiacións a todos e cada un dos veciños que estén afectados por esta obra. Entonces, creo que esa coordinación é importante, xa non só dun partido, no Partido Popular, senón entre partidos, para poder sacar ese tema para diante, polo que eu creo que é necesaria tamén unha boa coordinación, xa non só entre administracións, como dixen, sino entre os partidos políticos que formamos o pleno do Concello da Estrada. E en esa línea, pues, nós tamén vamos a recabar información sobre o estado dese proxecto, sobre as inversións que ten plantexado o Goberno, e a partir de aí, pues, desde logo tamén trasladar aos vecinos cal é a realidade, non, a situación.